Desta imaxe da antiga Praza de Galicia a esta pasaron tan só 4 meses. Nese tempo, o centro de Vilagarcía viviu unha auténtica revolución que arrancou coa supresión do tráfico rodado e que agora culmina coa humanización da zona. Onde antes había coches, agora hai espazos verdes. Precisamente o proxecto arquitectónico que se atopa detrás desta remodelación busca en parte volver ao pasado, á cerna da antiga Vilagarcía. É un lugar con uns antecedentes moi fortes, tanto naturais, porque no seu momento foi unha marisma, era a desembocadura dun río, co cual había elementos bastante obvios para reinterpretar, pero tamén polo seu carácter de centralidade e polas mudanzas que tuvo ao longo dos poucos anos de historia que ten, porque tampouco é o elemento máis antigo de Vilagarcía. Entonces a inspiración ven dese pasado hidráulico. E que auga é a gran protagonista da renovación do espazo. O curso fluvial comeza en Padre Feijóo para paseniñamente atravesar a Praza de Rei da Viña, a antiga Rúa do Río, unha pequena chiscadela Vilagarcía antiga que agora emerxe rodeada de árbores e flores. O que se intenta é naturalizar, o sea, e que naturaliza pois, o cheiro, as texturas, os ruidos, isto que fai, o sea, o discurrir da agua ou a recender dunha flor é o que te pode facer pensar que estás en un espacio natural, non? É dicir, pechando os ollos un pouco, pois quizás poidas trasladarte a outro lugar. Bueno, realmente do outro xa había, bancos xa había, árboles algún había, pero bueno, que se buscaba un todo, non? O sea, un todo, unha sensación que non só chegase pola vista, non? O sea, que usase pues, todos os sentidos para conseguir esta sensación de descanso, non? Co proxecto tamén se levou a cabo unha actuación para tentar solventar os problemas de enchentes na zona. As aguas ían hacia as paredes, hacia os locales, agora converxen hacia o centro, por eso esas zonas inundables, de tal maneira que, bueno, pues, o primeiro a inundarse non van a ser os locales, o sea, primeiro terá que saturarse o centro. Pero o Concello a remodelación cumpriu e mesmo superou as expectativas. Estamos realmente contentos co resultado e sabemos, ou polo menos estamos casi seguros de que vai ter unha aceptación moi boa. Os traballos rematarán a comezos do vindeiro mes de xuño. O proxecto, que foi licitado en 350.000 euros, custou menos do previsto. Finalmente foi adxudicado en 181.000 euros.